Boa tarde, benvidas a todas e a todos unha última vez a este ciclo de Ciencia en Feminino, un ciclo de conversas e mesas redondas que dende que Ciencia coa colaboración da Deputación de Pontevedra realizamos co gallo do 8M. Nesta mesa redonda imos tratar un tema bastante complicado e curioso, hai que saber, non, a realidade da situación, ter en conta se as mulleres aínda sufren estereotipos dentro da ciencia ou non. Hoxe contaremos con diferentes científicas galegas, entre elas, elas tres serán as que nos conten a súa experiencia. Yasmina Martínez, Marta Castiñeira e Paula Gutiérrez serán as encargadas de contarnos a súa valoración sobre esta situación e outros temas que imos abordar durante esta mesa redonda de Que Ciencia. Comezamos, unha vez máis, non podía faltar a intervención da deputada de Igualdade da Deputación de Pontevedra, Sandra Bastos. Moi boa tarde, Sandra. Hola, moi boa tarde. Moi boa tarde a todas e a todos. Benvidas a un novo episodio do podcast do ciclo Ciencia en Feminino, promovido conxuntamente entre a Deputación de Pontevedra e Ciencia. Un novo episodio que, ademais, pois é o último. É unha mágoa despedirse dun programa tan bonito como este. Seguimos avanzando un ano máis nesta iniciativa que puxemos en marcha co gallo do 8M, colaborando ademais con mulleres moi representativas do eido científico na nosa provincia e de toda Galicia para abordar cuestión de grande interese como que significa ser científica no século XXI ou os estereotipos que a rodean. Malabares atacando é o noso lema para o Día Internacional das Mulleres. Un lema que a todas nos soa de algo, porque todas tivemos nalgún momento que sopesar cales eran as nosas prioridades, sabendo ademais que nos ian xuzgar por iso tamén, non? Por escoller. Hoxe contamos unha vez máis con presencia de mulleres extraordinarias, referentes nos seus ámbitos de actuación. Yasmina Martínez, entomóloga e investigadora predoutoral na Universidade de Vigo. Marta Castiñeira, doutora en Química Física e investigadora do Centro de Química Biolóxica e Materiais Moleculares da Universidade de Santiago de Compostela. E Paula Gutiérrez Muñoz, investigadora do Instituto Español de Oceanografía, Centro Oceanográfico de Vigo e Instituto de Investigacións Mariñas. Moitísimas gracias. Mulleres que demostran, como di o título desta mesa redonda, que hai mulleres na ciencia, máis aló de Marian Curie. Tamén gracias a Gloria Montenegro, como non Gloria, novamente, xornalista que será encargada de moderar a mesa redonda de hoxe. Debemos ter claro que hai mulleres na ciencia, que hainas agora, no presente ou no pasado, e, por suposto, queremos que as xa no futuro. Sen embargo, o certo é que faltan referentes. É importante construir un liderado feminino na ciencia, porque as mulleres podemos e debemos achegar a nosa visión e a nosa maneira de facer as cousas. Porque, por desgraza, os datos están aí e reflexan que as mulleres continúan sendo menos nos grados de ciencias e que a fenda aínda máis profunda segundo vai avanzando na carreira profesional. Por exemplo, en España, as mulleres ocupan só unha de cada 4 das prazas catedráticas de universidade e representan só alrededor do 30% das e dos profesionais que desenvolven as súas carreiras en sectores de alta e media alta tecnoloxía. Esas mulleres teñen que enfrontarse a realidades como a desvantaxe a hora de ser validadas por comités científicos ou a hora de decidir as promocións de postos de investigación, sella estar asociada co masculino. E isto repercute en que elas sexan menos tidas en conta. Por iso é vital promover iniciativas como este ciclo de Ciencia en Feminino, un programa que axuda a romper eses estereotipos e contribúe a visibilizar a figura de mulleres científicas, físicas, neurocientíficas, psicólogas, entomatólogas, químicas e un longo etcétera. E imos seguir traballando porque temos un compromiso que é irrenunciable coa igualdade e co benestar das mulleres en todos os ámbitos da vida. Porque a igualdade non pode quedar limitada só a un día ou un mes.
temos que traballala todo o ano, non? E ten que ser unha realidade, non só un dito. Así que non me queda máis que dar as grazas de novo a estas grandes mulleres científicas pola súa participación neste ciclo Ciencia en Feminino e tamén as que estades ao outro lado da pantalla. Moitísimas gracias por acompañarnos durante estas semanas. Agardamos que este ciclo fose do voso agrado e esperamos volver a contar e volver a telo o próximo ano con outra serie de conversas tan interesantes como as que compartimos este ano. Moitísimas gracias e deixo vos paso a vos. Gracias. Moitísimas grazas, Sandra Bastos, deputada de Igualdade da Deputación de Pontevedra. Sen máis dilación, imos comezar con esta última mesa redonda do ciclo de Ciencia en Feminino, para o cal contamos, como xa introducía ben a deputada, con Marta Castiñeira, que é graduada en Bioloxía, doutora en Química Teórica e Modelización Molecular pola Universidade de Vigo e actualmente traballa como profesora axudante e doutora na Universidade de Alcalá. Moi boas, Marta. Boas, gracias por ternos aquí. Tamén contamos con Yasmina Martínez. Yasmina é graduada en Bioloxía cun mestrado en Biodiversidade Terrestre pola Universidade tamén pola Universidade do Vigo e actualmente desenvolve a súa tese de doutoramento sobre as poboacións de mosquitos de Galicia no grupo de Bioloxía Ambiental da Vigo. Moi boas, Yasmina. Moi boas, Lora. Moitas grazas polo convite e por facer esta iniciativa tan importante. Ademais, tamén contaremos coa experiencia e coa súa visión de Paula Gutiérrez. Paula é actualmente bióloga mariña especializada na modelización da distribución e abundancia de mamíferos mariños e traballa no Centro Oceanográfico de Vigo, que pertence ao Instituto Español de Oceanografía do CSIC, e a súa investigación céntrase en avaliar a complexa interacción entre os cetáceos e as actividades pesqueiras, especificamente as capturas accidentais en redes de pesca. Moi boa, Paula. Boas tardes, moitas grazas, Lora, pola invitación e pola longa presentación. Comezaremos esta mesa redonda cunha pequena valoración persoal. Gustaríame que cada unha de vos dixera ou valorase a situación da muller na ciencia con respecto aos estereotipos. Cales pensades que aínda seguen vixentes e cales aínda quedan por traballar para que non sexa así. Xa a deputada establecía unhas pequenas indicacións sobre os datos, sobre todo en sectores de alta tecnoloxía, pero me gustaría que cada unha de vos nos comentase a súa situación actual e como pensades que está actualmente representada a muller na ciencia. Comezamos por Marta. Gustaríache comentar a situación? Sí, claro que sí. Pois, bueno, eu creo que xa temos moito camiño andado e creo que é interesante ter unha visión positiva, da nosa situación, porque, bueno, no meu caso, que traballo dentro da química teórica, pois é un ambiente que está dominado por homes. Non obstante, cada vez vense máis mulleres. Eu creo que un dos problemas que aínda sigue vixente é tal vez que se nos escoita menos e temos unha voz que soa un poquinho máis débil que a dos nosos compañeiros varóns. Que si é certo que cada vez pois as mulleres estamos máis escoitadas e máis representadas, pero todavía queda moito por facer. Personalmente, pois xusto un par de días despois do convite a participar nesta mesa redonda, tive unha reunión con persoas, pois de diversos puntos de España para traballar nun proxecto de astroquímica e chamoume a atención, porque de repente dime conta de que era a única muller que estaba pois nesta sala. Pois a verdade deume por rir, porque é unha situación que aínda que cada vez vivo menos, realmente sigue estando moi presente, e algo que temos que combatir. Necesitamos máis referentes, eu penso, femeninos en todos os ámbitos para ser capaces de decirlles ás xeracións que veñen aí que é posible chegar, É posible chegar a postos cada vez máis altos, que non é fácil, pero con esforzo e traballo, pois hai un sitio para todos, e todos debemos estar representados. Este é o meu punto de vista. Un punto de vista moi interesante, dende logo, chama a atención que malia que podamos pensar, o que comentabas, de que a muller sí que está representada na ciencia, en casos como o teu, do que en proxectos así só se vexa unha única muller, resalta enormemente, Sí.
Imos entón seguir con outras compañeiras. Yasmina, gustaríache comentar a situación persoal, como ves a muller na ciencia con respecto aos estereotipos? Sí, bueno, un pouco tamén na liña do que comentaba Marta, non? Eu no meu caso en bioloxía sí que é certo que na miña promoción, a verdade é que fomos máis ou menos o mesmo número de homes e mulleres, pero a medida que vas avanzando nesa escala, non, de doutoramento, postdoutoramento, investigadores que teñen cargos máis altos, sí que vas vendo que hai menos representación de mulleres, non? E isto non ten nada que ver con que teñan menos capacidades ou menos pensamento crítico, ni moito menos, é porque, bueno, teñen máis dificultades para chegar aí, daselles menos visibilidade, o tema da conciliación familiar tamén é unha problemática moi grande, porque normalmente as que renuncian aos seus traballos son as mulleres para poder coidar dos seus familiares, dos nenos, etc. Tamén teño a sensación, iso, de que hai pouco referente feminino. Bueno, non é que haxa pouco, senón que non se lles dá visibilidade, non? Como comentaba Marta. Entón, parece que nós temos que esforzarnos máis para quizás chegar aos mesmos recoñecementos, non? Para que nos podan dar un premio, para que nos podan invitar a un congreso. Parece que nós temos que esforzar máis que os homes en cantos logros que temos que conseguir para chegar a ese mesmo recoñecemento. Isto é algo que, bueno, a día de hoxe sí que é certo que creo que vamos polo camiño, non? Pero que ainda queda outro recorrido moi importante estas iniciativas para darnos visibilidade do noso traballo e bueno, creo que este tipo de cousas hai que afrontalas así, non? Con esa transparencia e esa motivación para que as rapazas que estean dubidando sobre que estudar, pois saiban que hai referentes femininos e que estamos abrindo camiño para que sigan elas por aí. Moitísimas grazas, Yasmina, pola túa aportación. Pasamos entón agora a Paula. Paula, gustaríache comentar a túa visión xeral de como é a situación da muller na ciencia con respecto aos estereotipos? Respecto ás miñas compañeras, eu tengo pouco que engadir. Eu penso que moitos xa se foron diluindo, especialmente na bioloxía mariña, somos moitas mulleres en diferentes cargos e diferentes postos, incluso nos niveis altos, pero é verdade que aínda quedan algúns estereotipos. Por exemplo, o primeiro que se che ven á cabeza ao pensar en grandes cargos, como os directores institucionais ou líderes de grupos de investigación, é verdade que sempre pensas nun nome. E digo porque é un sesgo que he detectado en mí mesma ao ler os artigos científicos, por exemplo, ti solamente estás a ler o apelido da persoa, por exemplo, de un creador de unha metodoloxía, e sempre, ou a maioría das veces, pensas que é un home. O mesmo pasa, Couso, cando pensas en referentes nun ámbito específico ou actividades de maior risco, como, por exemplo, os mergulladores ou expedicións a climas ou zonas extremas como a Antártida, ou mesmo no meu ámbito, nas campañas no mar, nas que as condicións son moi duras por meteoroloxía, habitabilidade ou durazón no tempo das campañas, e sempre imaginas ou pensas que os exploradores ou os biólogos que van nas campañas son homes, e a realidade é que cada día hai máis mulleres nestes postos, nosotras podemos facer as mesmas funcións que fan eles, pero sempre que tomas o referente ou lees, por exemplo, un artigo sobre mergulladores científicos na Antártida, pensas en nomes. Isto é algo que creo que podría cambiarse co empleo do linguaxe inclusivo, coa educación desde a infancia, porque al ir mergulladores, ti pensas en 3 mergulladores, pero pode ser 2 mergulladoras, como foi o caso deste artigo que estou falando, eran 2 mulleres e un home. Así que é algo que hai que educar desde la infancia de que es posible que nosotras tamén lleguemos donde ellos llegan y que somos tan capaces como ellos. Dende logo que é moi interesante coñecer esa perspectiva, ¿no? Tamén esa, digamos, esa autoconcienciación de que aínda nos custa non quitarnos ese, ou ver as cousas con un pouco máis de ollos violeta, por decirlo de algún xeito, ¿no? De pensar sempre que sempre son homes e que non é a presenza femenina da que están a falar en términos xenéricos, ¿no? Nestes aspectos. Pois seguimos entón con outro tema xa para debatir entre vós. Gustaríame comezar pois pola escolla da vosa carreira. Como comentedes, que vos fixo escoller a vosa especialidade e sucesivos pasos ou escalóns
na vosa carreira persoal. Non sei se, Marta, queres comezar, por exemplo, explicándonos cal foi a túa vivencia e por que escolleches a túa especialidade. Sí, claro. Pois, a ver, eu a verdade é que teño que recoñecer que metinme en química un pouco de xeito azaroso, porque estaba dubidando si química, si enxeñería ou si física. E ao final dixen, bueno, voume por química que pois parece como máis bueno, un pouquiño máis light, ¿no? En ese momento, pois, me abrumaba un pouquiño menos que meterme en física nas enxeñerías, que o veía como moi distante, ¿no? Alégrome moitísimo de ter escollido facer químicas, porque, bueno, a medida que fun avanzando na carreira, ¿no? Dime conta que é unha carreira que permite mellorar a vida das persoas, realmente, porque, bueno, eu son licenciaime con especialidade en química orgánica, e as persoas que traballan en química orgánica, pois, unha parte importante adícanse pois a fabricación de fármacos e ao estudo de compostos que son biolóxicamente activos e que poden pois mellorar a vida das persoas, non? Logo eu decanteime por cambiar un pouquiño a miña especialidade e irme cara a química teórica porque me interesaba máis o porqué, non? O porqué e o como eses fármacos interactuaban co noso corpo, como podíamos realmente pois mellorar a calidade da vida das persoas, non só a nivel máis farmacolóxico, non? Sino tamén pois nos procesos do día a día. Por exemplo, cando conducimos un coche, non? Nos procesos de catálisis do coche, como podemos contaminar menos. Interésame moitísimo tratar de ter un bo futuro e un futuro verde, non? No que podamos convivir nunha sociedade que respete o medio ambiente. Bueno, creo que a química pois ten moito que decir nese sentido e por eso pois escollín esta carreira e me quedaría nela eternamente, porque a verdade creo que pois ten o poder ou temos o poder de mellorar a vida das persoas. De logo que é moi interesante a túa visión sobre a especialidade de química. Contanos un pouco, Yasmina, cal foi a túa escolla, por que a túa especialidade? Bueno, eu tamén acabei un pouco de xeito azaroso, non? Como dicía Marta, porque a miña intención era facer veterinaria, sempre me gustaron moito os animais, o que sucedeu é que non me deu a nota no seu momento e comecei a facer bioloxía. Podría ter cambiado de carreira despois, porque volvín a facer selectividade, pero o certo é que gustoume a bioloxía, ten un concepto moi amplio sobre o que é a vida e sobre todas as funcións relacionadas, tamén un pouco de química ten, bioloxía mariña, digamos que tes tempo para escoller un poquinho no que te queres especializar, non? E no meu caso, dime conta de que máis que a saúde animal como tal, a min interesa un pouco ese conxunto, ese concepto de One Health, non? De incorporar o medio ambiente, a saúde medioambiental, a saúde animal e a saúde humana, non? Para mellorar a calidad de vida, ser máis sostibles, etc. Entón, pois, funme orientando nese sentido de especialización en medio ambiente e acabei agora pois, facendo o estudo do meu doutorado en poblacións de mosquitos, que xa saberedes que son vectores de enfermidades, tanto para humanos como animais, e poden ser pois, pontes non entre esas dúas partes. Entón, pois, tampouco me repito para nada de facer esta carreira e enfocarme nese sentido, porque agora, máis que nunca, co cambio climático, estes prexuizos non que temos sobre as enfermidades, pois me parece super importante tamén darlle visibilidade e favorecer neste sentido a mellor a calidad da vida das persoas, dos animais e do medio ambiente. Desde logo que é super interesante, Yasmina. Paula, contanos un pouco a túa historia. Bueno, eu escollí na miña carreira pola miña paixón pola fauna salvaxe e polo campo, iba a facer veterinaria tamén, pero caí en bioloxía. Sempre estive buscando especialmente o traballo de campo, que o meu traballo tivese un impacto directo na conservación das especies. En meu caso, son castelán-leonesa, probablemente os habéis dado cuenta por lo galego. O meu soño sempre foi ser axente do medio ambiente para poder traballar todos os días no campo, ca moto, cos animais directamente. Pero máis tarde descubrín ou me acerquei máis ben ao entorno mariño precisamente grazas a unha profesora da carreira que foi todo un referente para min. Todo o que faltaba por estudiar dos grandes vertebrados no medio mariño, a súa ecoloxía e a súa conservación, foi por lo que finalmente estudiei bioloxía mariña e polo que vin a Galicia. Que interesante as vosas carreiras, no? Que curioso, no? Tamén como o azar xoga nas vosas escollas, no? Como acaba derivando isto. Gustaríame agora comezar con un pequeno dato. Saía xusto a semana pasada o informe de Científicas en Cifras de 2025 e sinalaba que Galicia é a comunidade con maior proporción de mulleres en centros de investigación pública. Paula, traballas en un centro como o CSIC.
Pero claro, dentro desta boa nova, por decirlo de algún xeito, xa que casi representan máis do 60% do persoal traballando no sector público, temos pola contra que non chegamos ni ao 30% no sector privado. Como vedes vos esta situación? Pensades que é moito máis sinxelo ou por que credes que quizáis se dea en Galicia esta situación de que sea máis sinxelo estar no sector público que no privado? Non sei se, Paula, queres comezar a formar parte do sector se público. queredes, na miña opinión, eu penso que hai 3 factores que poden estar influendo nestas cifras. O primeiro é que probablemente no ámbito privado hai unha menor estabilidade laboral, aínda que no público, se non es funcionario, tampouco é como para tirar foguetes, non é mismo. A segundo factor, eu diría que pode haber unha menor explotación das políticas de conciliación, no sentido que hai maior medo a coger a baixa ou solicitar unha reducción da xornada, por exemplo, porque va a reducir a túa produción na empresa. E o terceiro, quizá tamén estiven pensando que pode ser a presenza de algún tipo de sesgo nos procesos selectivos. No caso da administración pública, generalmente son totalmente transparentes, están baseados en méritos ou nun examen que ti tes unha puntuación, es la base para a contratación das persoas, sen apenas ámbito para as subjetividades. Pero no ámbito privado, ti te presentas a unha entrevista máis personal, non tan baixada nos feitos, pero tamén en la persona que se presenta en sí y, desgraciadamente, tamén el sexo de la persona que se presenta al puesto. Coincides, Marta, Yasmina, tedes algunha aportación que queríades comentar? Coincides con isto ou pensades que hai outros factores que debamos ter en conta nesta situación? Eu, persoalmente, creo que digamos que o grande hándicap o que temos que pelexar hoxe en día é o feito de que as mulleres podemos ser nais. E iso é un axente limitante, pero, vamos, absoluto, non? O mires por onde o mires. E eu creo que é tan... Para mí é como moi obvio, non? E creo que pouco se fala deste tema. E é moi obvio porque o número de mulleres que fai unha tese podedes correxirme, porque non estou segura se chega a ser superior, pero eu creo que sí. Por lo menos en química é superior seguro ao número de varóns que fan unha tese. É dicir, hai máis doutoras que doutores nalgúnas ramas científicas, non? Sin embargo, cando chega a etapa postdoctoral, cando chega a etapa na que tes que pelexar pola túa estabilización, cando tes que facer, vades me permitir o término, pero o extra mile, non? Porque a tese é un período moi duro, pero que o período de investigación postdoctoral é todavía máis complexo. Non só porque tes que facer traballo de investigación de alta calidade e, bueno, pois baixo moita presión en moitos casos, sino tamén porque implica mobilidade, non? Mobilidade xeográfica. E iso implica que tes que coller unha maleta e ir marchando de país en país ou de cidade en cidade ata que, bueno, pois ata que te estabilizas nun punto. E iso ten como consecuencia que tes que escoller en moitos casos pois que priorizas, non? Se a túa vida persoal ou a túa vida académica ou a túa vida pois laboral, vamos a decirlo así. Entonces, moitas das persoas, o sea, moitas das mulleres, eu creo que chega un punto no que deciden apostar pola súa vida persoal. E creo que esta aposta é a que xera que exista unha discrepancia tan notoria, por un lado, no número de mulleres que ocupan postos, digamos, altos cargos, tanto no mundo público como no mundo privado, e tamén mulleres que teñen postos importantes no mundo privado, simplemente porque non chegan ata aí. Hai un período anterior a poder alcanzar estes cargos nos que tes que facer unha escolla vital. Eu creo que no caso das mulleres, na maior parte das situacións, escollen a súa vida persoal, a súa vida persoal, quero decir, ser nai, e ao mellor encargarse do cuidado de maiores frente a escoller a súa carreira. Entonces, bueno, creo que eso explica os datos que se ven. E é un tema que a mí me dá moitísima rabia que non se discuta máis, porque se non o discutimos non vamos a alcanzar unha solución. E se non se alcanza unha solución, aínda que os datos melloren, vai haber sempre unha pequena parte das mulleres que deixen de lado as súas carreiras
por dedicarse pois á maternidade ou ao cuidado de persoas maiores, non? E que, ademais, no caso de Galicia, pois é particularmente acusado porque, bueno, pois a idade media da poboación é bastante elevada. Entonces, eu creo bueno, que é un sesgo moi, o sea, existe un sesgo moi importante á hora de seleccionar a mulleres frente a varóns bueno, pois na empresa privada, e hai un sesgo moi importante das mulleres que chegan a altos cargos nas vías públicas porque, aínda que, como decía a compañeira, no? O canal de entrada é un pouquiño máis obxectivo, o certo é que chegar a certos cargos implica dedicarlle un tempo a nosa carreira que en moitos casos non é posible. Qué interesante que nos traigas este tema, ¿no? Al final, como teito de cristal, que comentábamos, que comentaba tamén a deputada dentro da súa introducción, e era algo que tamén se toca dentro deste informe de científicas en cifras de 2025, incluso destacaba que se seguíamos con esta, vamos a decir, con esta evolución sobre o teito de cristal, que segundo este informe sí que mellorou lixeiramente nos últimos anos, que se alcanzaría dentro de 15 anos, se alcanzaría a mesma representación de homes nos niveis máis altos da carreira investigadora nunha medida de 15 anos. Non sei se estades de acordo con este dato que ofrece o informe de científicas en cifras, ou credes que realmente vai a custar, como decías, non, Marta, se non seguimos falando sobre o teito de cristal, máis anos en acadar esta igualdade nos altos postos da carreira investigadora. Non sei, Yasmina, se opinas o mesmo ou se consideras que será máis complicado. A ver, eu, oxalá, dentro de 15 anos ou menos, eso fose así, eu sou un pouco escéptica, non? A ver, o certo é que sí que, comparado con antes, estamos mellorando bastante, non? Hai menos prexuizos, temos máis espazos para falar, para traballar, pero, como comentaba Marta, creo que un dos principais problemas é precisamente o tema da conciliación, non? Porque igual xa non é que non teñamos ese espazo para estar, senón que igual decidimos non estar aí porque non exixe moito sacrificio para nós. Tamén debería serlo para os homes, non? Nese sentido, para os pais, pero finalmente somos nós sempre que temos ese sentimento de responsabilidade, de cuidados, e sistemáticamente aprendemos así, non? Nas nosas familias, no caso das miñas nais, miña avoa está enferma, van as irmás, nunca vamos irmáns. Entón, é como algo moi difícil de romper ese estereotipo, non? Compartir as responsabilidades da crianza, estes cuidados, é algo que creo que vai lastrar moito poder chegar a esos niveis iguais, non? Pero, bueno, en canto aos recoñecementos, como as mulleres na ciencia e as súas capacidades, creo que sí que vamos polo bo camiño e que cada vez haberá máis mulleres que se animen, máis rapazas que se animen a estudar na ciencia. E oxalá, de verdade, dentro de 15 anos sexa así. Creo que non hai que relaxarse, creo que hai que seguir fomentando estas iniciativas, traballando para darlles máis espazos ás mulleres, para facilitarles o camiño, porque dende sempre o temos máis difícil. Tamén nos criamos con máis cuestionamentos, non? Eu creo que tamén o feito de que isto sexa así nos fai ser máis inseguras e que quizáis non falemos tanto, non nos defendamos tanto como pode facer un home cando está falando das mesmas líneas de investigación, non? Parece que eles teñen máis voz, pero en parte creo que tamén é porque a nós non nos deron esa seguridade, ese espazo para hablar con tranquilidade. Bueno, eu espero que sí, nos imos a seguir nese tratando, non deixar de investigar por iso, así que, ben, eu creo que vamos. Con respecto á seguridade que estabas a comentar, Yasmina, considerades realmente que vos precisades como facer máis esforzo ou demostrar máis para que vos valoren do mesmo xeito que a un home? Paula, consideras que tiveches que presentar máis traballo, esforzarte máis ou plantexarte máis a túa formación para que te valoren do mesmo xeito ou non na túa carreira ou na túa experiencia non atopaches esa discriminación? No meu caso, non atopei esa discriminación, pero porque eu creo que na ciencia, al menos no miño ámbito, é moi bo porque
Tú tes tu traballo, os datos están aí, es lo que te apoia. Da igual que sexas home ou muller, os feitos e os méritos están aí, ao momento na cabeza te fai clic e te olvidas de que estás en un posto que correspondía ao nome ou o que sea, ti sabes que os datos e o teu traballo está respaldándote. Pero bueno, sí que es verdad que todavía existe ese síndrome de la impostora y como bien decía Yasmina, yo creo que es más bien por la educación que se nos da a las mujeres, la típica representación o la educación de una nena muy modosita, que es muy buena, que non levanta la voz, frente aos homes que poden sufrir o síndrome de impostor, que as mulleres tamén sufrimos, pero ellos son capaces de destacar su trabajo o presentarlo de una manera que parecen estar mucho más seguros de ellos, o bien es verdad que han sido educados en ser más seguros de sí mismos y sufren menos de este síndrome del impostor o de que pensar que no están en un puesto que les correspondería por su trabajo o sus méritos. Hace poquito leí un artigo científico sobre isto e a conclusión principal era que as mulleres tendemos a devedar máis sobre a nosa competencia, pero especialmente nos ámbitos estereotipados como masculinos, como por exemplo as matemáticas. Mentres que os homes que participaron no estudio tenden a pensar que poden desenvolverse igual de ben, tanto nos ámbitos estereotipados como femeninos como masculinos. Isto é moi relevante. Y aquí volvemos otra vez a la importancia de la educación para intentar evitar estos estereotipos desde la infancia, que de feito creo que Ciencia acaba de publicar fai un par de días un artículo sobre isto. Es muy interesante tratar de seguir en este tipo de educación y que las mujeres también, y educarlas a las niñas, las nenas, de que también tenemos que estar seguras de que si hemos hecho un buen trabajo y tenemos buenos datos para presentar, adiante. Bueno, gracias pola alusión, Paula, ao artigo. Efectivamente, sacábamos un artigo no que comentaban sobre a importancia da educación con respecto a escolla das carreiras e establecer carreiras que non sexan ni masculinizadas ni feminizadas. Ao final, como considerades vos que precisamos facer isto? É dicir, que aspectos da educación considerades que debemos revertir para que as mulleres ou as nenas non deixen de lado carreiras que ao día de hoxe poidan pensarse ou poidan estar, como mencionaba Paula, máis masculinizadas ou que teñan ese estereotipo de masculinizadas. Marta, non sei se queres aportar a túa visión. A pregunta é moi complexa, a verdade. Bueno, gustaríame engadir o que dixe Paula. Eu sí creo que nos tendemos a ser, bueno, aparte de que temos un síndrome de, o sea, tendemos a ter máis síndrome de impostora que os varóns, vamos. Sí penso que temos que demostrar máis e que se nos cuestiona máis que aos compañeiros, vamos, aos nosos colegas homes, non? Eu o vin en min en cada cambio de tema de investigación, non? Que supuxo pois pelexar moito máis en cada cambio, que tamén supuxo un avance na miña carreira, non? Pero supoñía pelexar moito máis e ter que demostrar que estaba aí porque o merecía, non porque ninguén me facilitase a vida. Vamos, que ademais eu sou unha persoa que é un pouco relacionado co este síndrome da impostora, non? Que sempre como que estou moi obcecada en que ninguén me regale nada porque non quero que ninguén pense, nin eu mesma pensar de min, non? Que estou aí porque alguén me axudou. Non, eu, pois é algo que dende moi pequena tive moi claro e como eu quero que todo o que consiga se xa por méritos propios e non por axuda de ninguén, non? Que, bueno, que a veces igual pensar un pouco menos así pois me tería facilitado a vida, pero que, bueno, gustaríame sempre ver cara atrás na miña carreira e decir, pois estou aquí porque o merezo, non? Non porque ninguén me axudase. E como podemos axudar as xeracións que veñen aí, non? A escoller carreiras, pois, vamos a decirlo así, de perfil estereotipado como masculino? Pois pareceme super complicada a pregunta e creo que a resposta non é nada trivial, porque a resposta igual máis sinxela sería decir que haxa máis exemplos, non? O problema ou unha cuestión que eu creo que é bastante crítica é que cando son adolescentes, non? Nese período no que escolles que vas a facer ou que che gusta ou que non che gusta ou decides ti, non, mesmo un pouco de que eres capaz e de que non, é un momento no que non eres moi consciente do que te vas a topar máis adiante. É dicir, non eres consciente de que a túa escolla tal vez sexa porque
pois os referentes que ves na televisión son pois que os varóns acaban sendo os grandes físicos e os grandes os que descubren todo, no? E os aventureiros, e as mulleres pois son as que non saben como, non me acordo como era, había unha actriz que dixo en todas as miñas películas eu sempre pregunto e isto como se resuelve, no? Pois que non temos moitos referentes dende que somos pequenas que nos digan que as matemáticas tamén son para nós e que a física tamén é para nós. De feito, eu creo que cada vez bueno, non estou moi familiarizada agora cos deseños animados aos que acceden os nenos e as nenas, no? Pero na miña xeración, cando era moi pequena, sí tiña ese tipo de referentes e son consciente de que se foron diluindo ao largo do tempo e creo que necesitamos referentes dende que son pequenos. E logo, cando se educa, os profesores e as profesoras temos que facer un esforzo consciente de non xulgar aos nenos e as nenas cando se equivocan, non? Sino transformar ese erro nunha oportunidade de aprendizaxe. Porque creo que a nivel educativo as rapazas, aínda que estamos mellorando, bueno, creo que é innegable que se está mellorando como sociedade, pero todavía nos queda moito que facer. E nós somos máis autocríticas, eu penso, que un varón. Co cal, existe como máis frustración, non? Asociada ao erro, e creo que eso é un desencadenante bastante potente a hora de que as rapazas pois se limiten un pouco a escoller carreiras como as enxeñerías, como física, como matemáticas, e se queden en carreiras pois máis do tipo farmacia, química, bioloxía, que creo que estamos como hai moitísima presencia femenina, non? Pero non así nas enxeñerías, non así en matemáticas, non así en física. Entonces, todavía temos moito para facer. Eu creo que é unha cuestión de referentes e unha cuestión de como lle falamos aos nenos e ás nenas. Na miña opinión. Ainda que, de novo, creo que é un tema moi complexo, non, sen dúbida. Que interesante que saques o tema dos referentes. Yasmina, se non me equivoco, creo que eres a máis nova deste grupo de científicas. Contanos un pouco, bueno, primeiro, como ves ti esta situación? Que pensas que deberían traballar? Sendo máis nova, gustaríame saber tamén se tiveches estes referentes ou, a diferencia de outras xeracións, pois, igual non teñen tantos referentes femininos sobre a ciencia. A ver, é o certo que cando comezas a ter os teus primeiros referentes debería ser no instituto, non? Que cando igual empezas a ter un pouco consciencia do que queres facer, non? Ou empezas un pouco a pensar niso. Eu non recordo prácticamente, falo dos libros de texto, non? Por exemplo, en bioloxía, que era o que a mí me interesaba, pois recordo que a maior parte dos investigadores célebres que facían descubrimentos eran homes. Como mulleres, Marie Curie, Lynn Margulis, recordo que se mencionasen moi brevemente. Entón, creo que non é todo que haxa referentes, pero de alguma forma normalizas, non? Non és consciente de que ti estás vendo que quenes chegan a facer descubrimentos son os homes. Ti o normalizas, non te das conta, e anos máis tarde, cando pensas, pois tamén habería mulleres, non? E non se lle está dando un espazo, e non se lle está dando visibilidade. Entón, creo que aí un pouco comezas a asimilar unha situación que non é real, non? De que, bueno, ti xa non te planteas poder chegar algún día a ser unha gran investigadora porque non estás vendo que no pasado, pois, houbera nese sentido. Eu coido que os meus primeiros referentes reais foron xa na universidade, coas miñas mestras, coa miña directora de tese, por exemplo, Josefina Garrido, outras mestras, non? Que xa, pois, vas vendo que si é posible chegar a ter un posto de traballo, a ter, pois, uns recoñecementos, uns méritos en investigación, pero coido que tamén é moi importante facer este tipo de visibilizarse non só durante os estudos, non? Senón tamén, pois, iso, nas televisións, nas pantallas, as películas, as series, normalízase moitas cousas, ainda a día de hoxe, xa imos a mellor, pero, bueno, creo que ainda se normalizan moitas cousas e se dá moita máis visibilidade aos homes en xeral. Entón, coido que tamén aproveitar estes espazos para dirixirnos as mulleres e animalas, non? A que non se desmotiven para estudar a ciencia é importante. Pero creo que ainda máis importante é dirixirnos a outra parte, non? A ese entorno que moitas veces é o que desanima as nenas, as rapazas,
a estudar unha carreira de ciencias, a facer física, enxeñería ou matemáticas, porque a súa mestra ou o seu mestre lle dixo que non era boa idea, que non se lle ia dar ben, ou os seus pais, pois que non era un traballo igual para unha rapariga. Entón, eu creo que hai que enfocalo tamén no sentido de decirlle a ese entorno, non, que igual o fan no bo sentido, de que queren que teña un bo futuro, pero que realmente o que está a facer é igual ter uns prexuizos, non, que van prexudicar que faga o que ela queira e que pode perfectamente porque ten as capacidades de facer esa carreira e de conseguir eses descubrimentos. Entón, creo que é importante. Dende logo, é moi interesante, no? Que digas que o entorno tamén influe, no? Con eses prexuizos ou con esa mentalidade un pouco estereotipada. Considerades, Paula ou Magda, que tivechedes tamén como esta vivencia de que o voso propio entorno, non xa dende vos, sino tanto formadores como familia, como compañeiros, vos trasladasen algún tipo de prexuizo ou estereotipo neste caso? No meu caso, por exemplo, no meu caso, nunca coñecín referentes científicas cando era pequeña, como Yasmina ha dicho, ou grandes nomes de biólogas, ou incluso en instituto, ou en primaria, que ya empiezas a ver científicos, gente con bata, investigadores. Nunca conocí ninguna mujer, aparte de las más obvias. E, como dixen antes, a miña referente da carreira máis próxima foi unha profesora. Neste caso, perpetuou o modelo de que a muller investigadora, científica, aínda bien é verdade, que era o seu marido que traballaba no mesmo departamento, o que realizaba as campañas, o traballo de campo, viaxaba a Antártida, mientras ela quedaba na casa con os nenos. Entonces, tanto para lo bueno como para lo malo, se transmiten todo este tipo de estereotipos y roles que tenemos. Y yo creo que la universidad muy tarde para ter referentes científicos a este nivel, porque realmente cando ya tes a trayectoria, estás no postdoctorado, no doctorado, tes vista de todo as que has visto onda de carreira, te das cuenta que tamén o instituto es un punto moi importante de referencia e de intentar empezar a plantearte a dónde vas a chegar. Entonces, empezar a estudiar ya más dedicada, por ejemplo, en este caso, en nuestro caso, a la investigación, empezar a orientarte a ciertos campos. E tamén no meu contorno, cando vou a grupos de investigación internacionais, é verdade que todavía moitos dos científicos computacionais ou de informática, estes ámbitos ou matemáticos, son todos homes tamén. Así que a educación dende a base, moi pequeninos, é moi necesaria. Marta, algunha aportación que queiras facer? Sí, eu a verdade que concordo totalmente, no sentido de que referencias femeninas, no ámbito da investigación, cando estaba no instituto tampouco tiña moitas. Sí teño que decir que fora do instituto sí tiña moitas referencias de mulleres que chegaron pois moi lonxe, no? Mulleres científicas, por non ir, o sea, por dar dous exemplos que son moi bobos, pero que realmente creo que para min foron moi importantes e eran Carmen Sandiego, que eran uns debuxos animados que vía na televisión polas tardes, e Nikita, que era unha, bueno, Carmen Sandiego era como unha exploradora, ¿no? Que iba pois buscando tesouros, pero que a mí me fascinaba, ¿no? Como unha muller que aventureira e como moi poderosa, así moi, bueno, que conseguía todo aquilo que se proponía, ¿no? E Nikita, que era unha científica que loitaba. E entonces eu, pois, durante moitos anos da miña infancia, eu quería ser como Nikita. Quería ser unha supercientífica que, ademais, pelexaba contra todos os malos, non? Son dous referentes que, de novo, a mí me motivaron moitísimo. Fora, teño que decir, do instituto e do colexio. No colexio non tiña moitas... Non se fan alusión a mulleres científicas. Porque, bueno, pois por descoñecemento, porque non había moitos exemplos, nunca non os tiven. Sí teño que recoñecer, e creo que estou extremadamente agradecida por elo, todos os profesores que tiven nas ramas, nas áreas de ciencias, sempre me motivaron, e digo profesores porque coincidiu que todos eran homes, sempre me motivaron a pelexar por estudar en unha carreira pois, ou matemáticas, ou física, ou química. E sempre, pois, a todo o mundo os motivaban e buscaban, aínda que eu creo que temos en Galicia unha educación moi potente, o certo é que buscaban que os erros fosen considerados como oportunidades de aprendizaxe, non? Mais que como un motivo para machacarte e decirte ti non eres suficiente, ti non vales. E creo que eso é fundamental.
a verdade. Creo que son como dous aspectos que ao final condicionan o teu futuro. Que interesante. Antes comentabades o tema do síndrome da impostora. Me gustaría relacionarlo tamén con respecto a poucos ou os obvios referentes, ¿no? Al final estamos falando como mulleres como Marie Curie que lograron éxitos moi destacados na historia da ciencia. Existe ese medo, quizáis, a non chegar a ser Marie Curie que desmotive a seguir escalando ou a estudar a carreira, ou dicir, eu nunca vou a chegar a ser así. Tedes vos ou pensáchedes ao longo da vosa experiencia persoal de vou a estudiar isto, pero ya, o sea, eu non vou a chegar a ser Marie Curie, por exemplo. Yasmina, ti tiveches algún este síndrome de impostora ou ese complexo de non chegar? A ver, eu tampouco poño o listón tan alto como para poder chegar a ser Marie Curie, pero sí que é certo que... Ao final o listón é algo personal. Pero bueno, sí que sinto o síndrome de impostora, non sei se máis, coido que máis que os meus compañeiros, non por esa inseguridade xa educativa que ven de lonxe, pero bueno, eso non tampouco me desanima, tes os seus momentos, non? E logo ves que, como dicía antes Paula, tes os datos aí, e ves que se che publican os artigos, e ves que se che valora, entón, pois, se dubidabas, pois xa pouco a pouco vas collendo confianza e xa te ves máis capaz para defender os teus datos e as túas publicacións e as túas investigacións. Entón, coido que un proceso, non, que tamén parte de cando és pequena, non, con esa inseguridade que vas perdendo e que, bueno, se algún día, pois, mira, chego a ser unha reputada científica como Marie Curie, estupendo, pero, bueno, eu coido que xa cos pequenos pasos, non, pequenas descubrimentos que vas facendo, xa estás facendo aportes á ciencia. Coido que calquera pequeno paso é importante. Paula, opinas o mesmo? Tamén sufres algún tipo de síndrome de impostora ou consideras que os teus... Eu sufrí o síndrome de impostora porque, por exemplo, cando comecei a asistir a estas reunións internacionais donde decidimos o futuro a veces da xestión pesquera a nivel europeo, todos son homes, todos son moi maiores, investigadores con 40 anos de carreira, llegas ti con, non sei, 5 anos de investigación, con teus datos o teu traballo, pero aínda sabes que tes moito camino por recorrer. Pero, bueno, yo no diría que hai un miedo a alcanzar a ser Marie Curie, porque al final es la ambición persoal de cada persoa chegar a un punto ou outro, pero aquí recalcaría outra vez a brecha que será ser nai, como dixo Marta, que é o principal obstáculo, eu diría, do alcanzar os altos niveis de ciencia. Porque eu estive pensando, como dixen antes, eu teño moitas mulleres ao rededor, nos grupos de traballo cada vez son máis mulleres as líderes dos grupos de traballo, as coordinadoras, as moderadoras, tomando decisións, pero ben é verdade que cantas desas mulleres son nais. Estiven contando e penso que solo coñezco unha que é actualmente líder de un destos grupos de traballo. Entonces, de nuevo, conciliar la vida personal y laboral con todo lo que ello implica, tiempo de baixa, de recuperación, o impacto que ten na produción científica, nos procesos selectivos, pero tamén a carga mental no traballo na casa, os desplazamentos, cando nosotros asistimos aos grupos de traballo son 1 ou 2 semanas fora de casa. Entonces, cando eres nai, estas cosas se dificultan moito e poucas mulleres deciden apostar pola súa carreira eu diría que ese é o maior obstáculo para llegar a ser Marie Curie en el caso das mulleres, no medo por alcanzar os grandes niveis. Marta, que consideras? Estás de acordo con Paula? Non sei que opinas tú, Marta. A ver, eu si teño síndrome de impostora, tiveno durante toda a tese. De feito, o meu director de tese a veces decíame, pero Marta, vamos a ver, que tes os datos aí, ti publicas, vas a congresos, das charlas, cal é o teu problema, non? Por que non confías máis en ti? Non teño moi claro o motivo, pero eu creo que me sigue, non? Ao lado onde vou, esa sensación de non ser suficiente, vamos, creo, e penso que vai estar comigo moito tempo, porque tampouco teño unha estrategia clara para desfacerme dela, non?
Por exemplo, agora que estou como axudante de doutora, non? Ese medo segue a estar aí. É dicir, teño un cargo que é moi cómodo, cómodo entre comillas, no sentido de que pois xa estou en proceso de tenure, non? Está como esa plaza de profesora, xa está aí que casi a toco cos dedos. Non obstante, dubido constantemente si realmente estou no sitio correcto, si merezo o posto que teño, si estou facendo suficiente, si as horas que lle dedico son suficientes. Esa dúbida está sempre aí, non? Porque bueno, en parte creo que é porque te comparas con persoas que están en estadios da súa carreira moi diferentes, non? Eu agora mesmo, pois, compárome con persoas que, pois, igual teñen 10 anos máis que a min no mundo académico e teño poucas compañeiras que estexan exactamente no meu mesmo momento vital, vamos a decirlo así. E logo hai pois, é unha dúbida que a mí me xurde tamén, no? Que é a escolla de a miña vida persoal, a maternidade, e a miña carreira, no? Que agora sería, pois, por idade, en un momento no que me vai tocando elexir, e realmente dame vértigo ter que tomar esa decisión, porque vexo e vin a miña directora de postdoc e a miña directora de tese, no? Que decidiron ser nais e o esforzo vital que lles supoña, no? E creo que fixeron un traballo e fan un traballo maravilloso, vale? Son capaces de liderar o seu grupo de investigación, no caso da miña directora de postdoc, que ademais é directora de proxectos europeos, co cal é unha persoa que ten unha trayectoria brillante, non? Pero tamén unha persoa que creo que tamén tiña moito síndrome de impostora, irónicamente, sendo brillante que é, e unha persoa que tiña que escoller todos os días, pois, igual sacar moitas horas de sono para poder estar polas tardes cos seus fillos. Ou ter que escoller, no? Cando das unha charla para, o sea, faz malabares para chegar, estar coa túa familia, estar nos congresos, estar nas mesas onde se toman decisións e que a túa voz sexa escollida, no? Organizar eventos e logo ter o teu equipo de traballo, dirixilo, poder estar presente. É super complicado. Entonces, bueno, non teño unha solución, encantaría metela e ter unha mensaxe de decir, pois, estamos na vía correcta, non? Nese sentido, para correxir pois, estos malabares que temos que facer. Eu creo que unha vez que xa estás na túa etapa postdoc próxima ao tenure, que coincide co mediados finais dos 30, que tes que escoller aí un momento pois clave para as mulleres entre si queres pois decidir continuar, o sea, iniciar ou continuar a maternidade ou non, non? E é unha decisión moi dura e ademais creo que se xulgan un mogollón as mulleres. En xeral, da igual o que fagan, vante xulgar. Porque si faz unha cousa, pois non lle estás dedicando o suficiente tempo a outra e entonces vas a recibir críticas por ambos lados, non? Eu a isto pareceme moi notorio o feito de que non só se nos xulga pola nosa carreira ou a nosa, vamos a decirlo así, vida persoal, sino tamén polo teu estado físico, non? Porque estas críticas eu as escoito, pero vamos, así. E me parece que é algo que temos que analizar, non? Non sei se é unha cuestión de que somos moi críticos en xeral ou si que a crítica a veces é fácil, non? Entonces, apuntar e sinalar co dedo sempre é máis fácil que un facer reflexión do que consigue. Pero, bueno, a realidade é que eu, todas as mulleres que coñezo que están en postos, vamos, líderes de grupo, que lideran proxectos europeos, nacionais, son mulleres que teñen síndrome de impostora e que o dicen abertamente, que pelexan para que eso se corrixa, pero creo que ninguna ten a solución. E, bueno, eso. Xa para rematar con esta mesa de debate que está a ser realmente interesante, coñecendo todas as vosas opinións e as vosas experiencias, gustaríame, por último, preguntarvos como considerades, porque semella que ben o comentabades antes, non? Ao final, xa ben sexa por prexuizo propio no que pensas cando lees un paper ou un traballo, pensas máis en homes que en mulleres, pese a que logo ao final, como comentaba Paula, non? Eran dúas compañeiras e un compañeiro dese traballo. Ao final, semella que o home está dentro ou máis presente ou se lle dá máis voz dentro do campo da divulgación científica, non? Tamén
por iso de Ciencia, en colaboración coa Deputación de Pontevedra, realizamos isto, ¿no? Para dar voz ás mulleres científicas e que se vexa non só que estamos, sino que tamén falamos dentro de este ámbito. Como considerades que poderíamos, quizáis, primeiro, se considerades que isto é así, ¿no? Dentro de que existe máis presenza masculina dentro da divulgación científica, e como considerades que podemos rachar con este sesgo? Paula, por exemplo, contanos a túa opinión. Bueno, eu penso que a divulgación científica e os contactos que os xornalistas fan cos científicos al final ven doado da investigación ou de outro traballo. Entonces, si a maioría dos homes ocupan postos de, por exemplo, xefes de grupo de investigación, ellos van a ser el contacto dos xornalistas cando queran comunicar o resultado máis recente do seu estudo. Entonces, al final, es una consecuencia da xerarquía académica que estamos a observar e que estamos dicindo que hai máis homes nos postos máis altos. Pero penso que hai moitos pasos en positivo desde o xornalismo. Está a avanzarse moito neste campo para evitar os sesgos de género. Recientemente lín unos artigos sobre mulleres en ciencia, un protocolo un test, non recordo o nome ahora, que inclúe, por exemplo, non preguntar como se organiza a muller a científica cando la pregunta sobre o traballo que fixo, non preguntarla como se organiza para o cuidado dos fillos, por exemplo, porque é verdade que algúns artigos tenden a presentar el ser muller como un mérito máis do traballo, cando realmente o verdadeiramente importante que queremos comunicar o obxectivo da noticia debería ser o descubrimento que fixo o grupo de investigación ou a muller en concreto. Entonces, al final, que haya máis contactos con homes que con mulleres no caso da divulgación científica podería ser un resultado de todo el sistema que observamos. No creo que haya otro... Bueno, que habrá muchos más sesgos por detrás, por supuesto, o también, como decíamos antes, y relacionado con todo, para hacer así un cierre con el síndrome de impostor también. A lo mejor preferimos que un hombre comunique más las noticias de ciencia porque parecen más seguros de sí mismos, son capaces de comunicarse mejor o no mostrar tanto las inseguridades que teñen o son máis... Tamén recentemente lín un artigo que dicen que os homes na ciencia, nos títulos dos artigos, tenden a utilizar adxetivos máis llamativos que as femias. Por exemplo, Nobel, o orixe, máis originalidade nos títulos, o primeiro, bueno, se é o primeiro descubrimento, por suposto que va a ser o primeiro, pero sempre como destacando máis o resultado que se o título este escrito por unha muller. Marta, que opinas sobre isto? Pois concordo, a verdade, bastante con Paula. É dicir, creo que é unha consecuencia natural da xerarquía que existe actualmente, ¿no? E das dinámicas que existen actualmente en ciencia, aínda que tamén creo que é un pouco responsabilidade nosa, ¿no? Das mulleres, o ter voz nos artigos de divulgación e en todas as tarefas de divulgación, ¿no? Tanto as que se quedan en visitas a institutos que eu creo que esas sí están dominadas por mulleres, como pois expoñer os nosos traballos nas plataformas de streaming ou en YouTube ou, vamos, ou en canales pois que todo o mundo usa, como por exemplo pois as redes sociais, ¿no? E, sin embargo, creo que aí hai unha preponderancia dos varóns frente ás mulleres. Supoño que por unha cuestión de síndrome de impostor, impostora, e de sentirse valorados. Creo que a acollida de datos, ¿no? Cando as expón un varón é mellor acollida que cando as expón unha muller. Un campo que ainda temos que dominar un pouco. Yasmina, pola túa parte, como consideras? Sí, coincido totalmente coas miñas compañeiras. Creo que os homes teñen menos medo a ser xulgados, tanto polo que din, por como se ven, que eso creo que tamén influye para poñerte diante dunha cámara e falar, non? Van ser menos xulgados en xeral. Creo que igual tamén se lles dá máis credibilidade precisamente por esa educación que recibimos, non? Nos vamos a expresar igual con menos seguridade ou vamos a tardar máis en gañar esa seguridade para logo expoñer as nosas investigacións. Igual eso xoga a nosa contra. Creo que temos que valorarnos máis en xeral, atrevernos máis a defender as nosas posturas e normalizar que as mulleres estamos na ciencia, que ao final é do que se trata. Isto non debería ser necesario
hacer este tipo de iniciativas, pero é porque ainda non é o habitual, non estamos acostumados, e non sei se nas redes sociais o logaritmo xoga na nosa contra tamén, porque creo que os homes teñen máis visibilidade, ainda que poidan ter a mesma calidade de traballo, xa non sei se pola educación ou por o tipo de xornalismo tamén que segue perdurando, e ainda que, bueno, ao final hai todo tipo de xornais, non? E por lo menos en G-Ciencia sí que estamos a ver que hai intención de que as mulleres, pois demos a nosa palabra, non? Por iso agradecemosvos a vosa colaboración e a vosa disposición para dedicar parte do voso tempo, o voso preciado tempo, a estas iniciativas. Así que, se vos parece ben, rematamos esta mesa redonda, agradecervos infinitamente as vosas aportacións, a vosa experiencia e o voso traballo en ciencia que facedes día a día nos vosos ámbitos para, como decíades antes, mellorar pouco a pouco este mundo. Así que, Paula, Marta, Yasmina, moitísimas grazas polo voso tempo. Gracias a vos. Moitas grazas, Gloria. Pola nosa banda, rematar, esta será a última mesa redonda que realiza G-Ciencia coa colaboración da Deputación de Pontevedra deste ciclo de ciencia en feminino. Agradecervos a todos a vosa visualización e a vosa atención de cara a estas actividades. Lembrarvos que podedes visualizar tanto as outras entrevistas realizadas pola miña compañeira Laura Filloi como a outra mesa redonda na que se fala sobre os avances e os aspectos que quedan por avanzar da muller na ciencia no século XXI, están disponibles na web de G-Ciencia e nas nosas canles de redes sociais. Eu despídome, son Gloria Montenegro, moitísimas grazas pola vosa atención. Ata a próxima.